o ano que ven ou antes, porque recordamos que hai concurso do máis iluminado de Galicia, dende logo superar a Ángel e a Maica vai ser complicado, podedes seguir chamando para participar no noso concurso, e antes de rematar o ano, volveremos á casa gañadora e vai levar premio. Cale, pois xo diremos, porque de momento non o sabemos, pero sí que temos un premio porque coñecemos a Pilar e coñecemos tamén a... A Kowalski. A Kowalski. Ten un nome un pouco complicado. Bueno, pero por que, de onde lleve o nome? Dos pingüinos de Madagascar. Que se chaman Kowalski, é verdade. Kowalski, un deles. Claro, se algún día van a unha cafetería e atópanse tomando algo na terraza e ao ladiño, pois hai unha pomba, non se preocupen, é Kowalski. É Kowalski, seguramente que sí. Por que dices... Eu non conozco máis casos. Tu vixe algunha persoa máis nunha cafetería almorzando cunha pomba? Non é moi común, a verdade. Todo o mundo se queda con ela por ese motivo. En Marín é moi coñecida. Tanto ela como os meus cans, e agora outra máis que está integrada na familia. Bueno, porque hai que dicir que están ben irmanados eles, non? Porque cos cans e demais levanse todos fenomenal. De maravilla. Ata vou a casa dunha amiga miña, ten un gato e hasta co gato. Ui, co gato, mira tú. Sí. Que esa é difícil. Hai que dicir que está un pouquiño nerviosa. Estábamos falando agora fora de cámara, Pilar e Moiseu, porque non está feita pois a tanta luz, a tanto ruido. Entón está un pouquiño máis nerviosa do habitual, normalmente é un pouquiño máis sociable, digamos, non? Sí, sociable moito, moitísimo. A mí encanta o peiteado, que parece que leva aí unha crestiña. Ia preguntar eu, son así ou...? Son así porque está en unha raza que se chama Arcángel, eu non sabía. Vale. De feito, díxome a xente, vais ter moita sorte porque o Arcángel significa que é un anxel os máis potentes. Ai, son os anxos protectores, ademais. Aí está. Sí. E ten toda esta plumiña tornasolada, non sei se se aprecia en cámara, pero segundo se vai virando, pasa de tonos violáceos a verdosos. Tornasolada, lle meteu. Como se di iso? Inventa palabras, pero é que é unha vergüenza. Bueno, pero é unha palabra moi eufónica. Hai que poñerlle un límite a isto, esta señora inventa palabras. Hai que poñerlle un límite xa, porque tornasolada non existe. Que me chamen a orden, tes razón, non existe. E despois iso que... Ben, é bonita, é moi bonita. É fermosísima e ten diferentes habilidades. De feito, hai un programa, Miña Mascota Fala, na plataforma, podeno ver na plataforma da galega.gal. Creo que pecharon xas votacións, porque non se sabe se vai chegar a final ou non. Non sabemos aínda, a ver, está a cousiña aí reñida, está bastante reñida. Pero ten moitísimos fans. Sí, moitísimos. En redes hai moitísimo seguimento. E tamén moitas habilidades, vale? Non só isto de ir socializando, picoteando algo, tomando unhas tapas nunha terraza e a vemos merendando, mira, chamalle parva, está aí espectacular, senón que temos aquí unha serie de elementos no plató porque tamén sabe subir escaleiras e penso que cun estilazo espectacular. Con estilazo espectacular, tanto subilas como baixalas, que ainda que é máis complicado que o falo. É como Norma Duval, pero en pomba. Totalmente. Sí. Non lle digas o contrario. Pois o feito será agora verse nun ambiente no que está un pouquiño estrana, tamén se comporta, pero imos probar a ver que tal se lle dá. Imos probar. Sí. A ver. Ten que ir Paco Lodeiro para decir chanzo arriba ou... Non creo que non me falta. Vale. A ver, Kowalski, ven aquí, meu amor, ven. Pedimos silencio agora. Ven aquí, cariño, ven. Ven por aquí conmigo, ven. Vamos, ven por aquí, Kowalski, ven. Ven por aquí, Kowalski. Kowalskiña, ven. Pero dixe bonito. É unha pomba ou un pombo? Pomba. Pensei que era pombo, pero non. Ven, Vale. Kowalskiño, ven aquí, meu amor, ven. Ven. Bueno, que xa nos contou que o descubriu dun xeito bastante obvio, cando puxo un ovo. Kowalski está mirando para as cámaras. Está se vendo na televisión. Non me digas que tú chámala e ven. Ven, Kowalski, ven. Vamos, Kowalski. Kowalski, ven. Non ten motivo para subir. Nada, non ten ningún. Quer dicir, cal sería o motivo para subir? Simplemente a miña voz. Ven, Kowalski. Poñémoslle un pouco de pan. Que lle gusta almorzar? Normalmente sobe cando a chaman por ela. Pan con aceite. Temos aceite. De feito, nos vídeos... Pero para, como aceite? Botalle aceite do... Sí, aceite, tomate... É sibarita esta pomba, Cuidado con Kowalski. É moi exquisita, Kowalski. Foi culpa miña. Ven por aquí, Kowalskiño, ven. Imos, ven. Ven, Kowalski, imos, Kowalski. Imos, Kowalski. Ven. Por certo, Kowalski, que pomba, Pilar... Kowalski está acicalando, pero non me fai ni caso. Estás poniendo guapa. Ah, sí? Estás para acicalarse? Sí, claro, estás poniendo guapa porque sale na tele. Kowalski ten parella. Ten parella ahora mesmo. ¿Así? Como? Ten parella. Chámanlle Pecas. Pero onde se fraguou este amor? Pois isto foi que tamén mo encontrei na calle, tamén por lo mesmo que hai moitas por Marín, hai centos de palomas. Estamos invadidos en Marín. Ven aquí, Kowalski. Pero o mozo é unha pomba común. É blanco con pintas, moi bonito, chámolle Pecas, de feito. Tiña unha ferida na cabeza, cureino,
xa fai que salvei unha ventena de palomas. Caramba. E funa soltando, van voando, como ten moitas por ali, pois soltoas. Aquí non sale ninguén ata que Kowalski... Ven, Kowalski, ven. Quedamos todos, aquí. Kowalski, non vai facer caso ningún. Está moi distraída, ten moitos estímulos ao seu redor, pero antes víamos nos vídeos perfectamente como Pilar chamaba por ela e ela ia detrás, pum, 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 subindo por las escaleiras. A ver, vou baixar. Kowalski, vamos a razonar, vamos a ver. Kowalski, mira que teño aquí, ven. Hai que falar con ela. Hai que negociar, hai que Vai negociar. para o público. Ven pa aquí. Aí vai, aí vai. Vente que marcho, ven, Kowalski. Kowalski, ven. Vamos, vamos. Vamos, Kowalski, imos. É bonita, Mira, ten porte, mira como camiña. Imos, Kowalski, ven. Kowalski, ven. Ven por aquí. Ven, meu amor, ven. Bueno, mentres razonades con Kowalski, temos unha chamada, porque recordamos que decíamos que Kowalski e Pilar participan nun programa que se chama A Miña Mascota Fala. Correcto. Non sabíamos se é finalista ou non, pero imos falar con alguén que creo que o sabe. Moi boa tarde, Dámaso. Que tal? Boa tarde, Juan. Que tal, amigo? Coñecíamos a Dámaso porque aquí gañou a final de Burriño Bonito con Milucho, coñecemos a Jamili tamén. E Dámaso, ti tamén participas na Miña Mascota Fala? Eu tamén participo, sí, eu apúntome a todo. Claro que sí. Eu non, o Burriño. E creo que coincidistes xuntos nas votacións, non? Non sei se competía Jamili sí. contra Kowalski. Coincidimos. Aproveito para saludar a Pilar e animala que siga. Cuidando palomiñas e todo tipo de animaliños que dá gusto conocer xente así. A que sí? A verdad que ten moi ben cuidada, moi bonita, moi ben cuidada. Moi ben cuidada. Grazas. Dámaso, sabemos si Kowalski está na final, si ou non? Pois Kowalski ou Jamili, está Jamili, me parece. A Jamili sí que está na final. Jamili que é o burriño, O non? burriño. Mandaron un mensaxe esta tarde. Pois está na historia do Instagram da TV Galicia, pois está aí a historia posta, así que parece que pasou por pouquiño, por os pelos, pero creo que sí. Pois É que parabéns. estivo a votación moi rifada porque había nivel, Dámaso, había nivel. Hai moito nivel. A verdade que é un concurso con moito nivel. Sí, señor. Bueno, e que sobre todo serve para poñer en valor as fermosas historias que se poden establecer, non, entre diversos animais, os seus donos. Penso que tamén leva unha lección implícita moi importante, non? Pois eu fixeno, eu creo que como a min Pilar e todos, pois facémolo para eso, para darlle, eu sempre digo mesmo, igual que hai aburrido, para darlle visibilidade a estes animaliños. No meu caso, os burriños, no caso de Pilar, unhas pombas, e no outro caso, unha galiña, calquer tipo de animal pode ser un animal de compañía, unha Claro que sí. mascota moi Paupeta, creo boa. que participa Paupeta, Uy, pois aí tamén hai nivel, Cuidado Sí, señor. con Paupeta. Moito, sí. O meu burriño non fai non ten ningunha destreza en especial. Pero é bonitiño como un sol, Dámaso. Non ten que facer nada, que xa é bonitiño. É que non fai nada, porque aparte cando se fixo o programa era moi pequeniño, tiña 2 meses, entonces que llevas pedir? Pois Dámaso, Nada, nin caso. parabéns, moitísimas grazas, Nada, moitas gracias a vos. Unha Venga, aperta. Un saúdo. Mira, falle caso a Ramiro, Sí, noso é amigo que do público. chegase a xente, é curiosa, Non fai nin moito, caso, moito. Ramiro. Pero Di que ves, no, que decía increíble. Ramiro que está pendiente porque nós temos pantallas por aí que está a ver a televisión. Claro, estáse vendo, antes viuse así como en pantalla e pegou un Hizo, susto. Pero Pois non me fai nada, caso. non tedes nada que facer, non nos marchamos de aquí hasta que Ela é cando lle subas peta, as ela é cando lle escaleiras. peta, Non me claro. fai- pero non me fai caso, increíble. Bueno, porque ten personalidade, sí señor, así me gusta. Claro que sí. Está nerviosa, Está bonita, ¿Verdad? Bueno, hai que dicir que neste tempo Kowalski aprendeu moitas cousas de Pilar, pero entendo, Moito. Pilar, que ti tamén aprendeche moitas cousas desta relación, Sí, sí, digamos, sí, que sí, establecestes sí. entre as dúas, non? Moitísimo. E hai que Moitísimo. bañar a tu dúchala. Sí. Cada semana ou así, pegolle meto a no ducha con agua tibia doulle. Mírate. E ela encanta, é moi agradecida. Bueno, pues vamos a deixar que Kowalski que suba os chazos ou non os suba. Que fao, que queira. Da igual, que Que fao, lle que pete, queira, sí, claro que sí. señor. E mira que sube as escaleiras, pero bueno. E vamos a pedir un forte aplauso a vos mesmos, a este público que nos acompaña, Bo público, de cariño. Fantásticos. Ramiro, ven, non? Agora xa... Veña, Ramiro. Veña, Regular. vámonos. Ai, no, que ya hai voltos con prato. Claro. Ai, Ramiro. Ahora ven a merenda, ahora hai que comer. Aí, ahora ven. Marchamos, efectivamente, que ven Sí, agora sí, con sí. votos con prato. Vémonos mañana que anda aí en directo. Moitas Miquiño, gracias. chao. Hasta mañá.